Con esta sinatura, o vicepresidente da Xunta de Galicia e o reitor da Universidade de Vigo formalizaron esta mañá o convenio da cesión das 3 plantas do edificio azul de Benito Corbal. 3 plantas, a quinta, a sexta e a sétima, nas que a institución universitaria desenvolverá o seu programa Campus Crea. O fará durante 20 anos prorrogables, pero antes de ocupar estes espazos, a Xunta deberá levar a cabo as obras de acondicionamento pertinentes, uns traballos que suporán unha inversión próxima a 1 millón de euros, dos cales a Universidade deberá aportar 350.000. A nosa intención é que a licitación se faga a máis tardar a finais do mes que ven, poida salir a licitación, despois dos prazos de adxudicación falan os técnicos de ao redor de 9 meses máis ou menos para executar todas as obras, co cal se todo vai ben e se cumplen os prazos, que esperemos que sí, durante o ano que ven debería estar rematado e posto a disposición da Universidade de Vigo. Con esta cesión, a Universidade conseguirá ter máis presenza na cidade e o campus pasará a ser un actor relevante na sociedade pontevedresa. Nos vai a permitir mellorar as nosas posibilidades educativas, de formación, nos vai a permitir dotar de máis músculo a I+D de Pontevedra, do campus de Pontevedra, e nos vai permitir tamén traballar moito mellor coas empresas e coas institucións que teñen sede en Pontevedra. Daquela creo que pode xurdir deste edificio pois moitas iniciativas que van a ser importantes dende o punto de vista da Universidade sen ningunha dúbida, pero eu espero que tamén sexan apreciadas por toda a sociedade de Pontevedra. O reitor da Universidade asegurou esta mañá que o campus pontevedrés está traballando arreo de cara ao futuro. Ademais do grau en Deseño e Creación, o cal entrará en funcionamento no curso 2020-2021, Manuel Reigosa asegurou que nos vindeiros anos queren traer novas titulacións a Pontevedra. Eu son absolutamente optimista en canto que cando dentro desta filosofía de especialización do campus que sexamos que na seguinte negociación do mapa de titulacións de traer titulacións que completen a oferta do campus dentro desta idea de campus creativo, de campus que ten unha serie de titulacións que entre elas se poden establecer sinerxías. Eu son absolutamente optimista. O que pasa é que isto empezaremos a negociarlo dentro de máis dun ano, daquela non é o momento para que a universidade diga que é o que lle interesa, ¿no? Porque ademais isto vaise facer, espero, con absoluto consenso entre as 3 universidades e a Consellería. Unha negociación longa en a que se apostará tamén por captar estudantes internacionais.